Escaso ou nulo interese dos bancos ou cidadáns en Vilagarcía polo Plan de Vivendas Baleiras organizado pola Xunta de Galicia en colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias, que permitía dedicar os seus inmobles a alquiler social. Dende Rabella solicitaron á Administración Autonómica que abrise a porta á participación da banca, pero tampouco funcionou. Nos plantexamos a Consellería que estamos dispostos a reformular as bases e intentar traballar conxuntamente na reformulación deste programa, pero porque agora mesmo non funciona. Ningunha entidade se amosou interesada pola contra, ocorreu o mesmo cos posibles arrendatarios, xa que as cifras tamén son irrisorias. 5 vilagarciáns inscritos. A verdade é que non teño moi claro se a xente, por que reacia a alquilar, pero a nos parecenos que, que tiña algunha serie de beneficios, como o feito de ter un seguro en caso de que non se efectuara o pagamento do aluguer, incluso, os propietarios poden concurrir a unha liña de subvencións para hacer algún arranxo na vivenda e, evidentemente, sempre está máis cuberto unha propiedade se está amparada, digamos, a hora de alugar, se está amparada polo Concello, pola Xunta de Galicia, que se aluga libremente, pero, Tania García sinala que esta situación non é un feito illado de Vilagarcía, senón que dentro do programa a nivel autonómico ata outubro de 2018 tan só foron adxudicadas 7 vivendas en toda Galicia das 16 que se puxeron á disposición dos inquilinos. Por lo tanto, entendemos que a Consellería ten que reformular este programa, pois a través de maiores incentivos aos propietarios para que poñan a disposición dese alugueiro social as súas vivendas, ou ben incorporando máis vivendas dos bancos, vivendas de desafiuzamentos e demais, para que podan sair tamén a ese mercado, porque agora mesmo, como ben dixen, Vilagarcía non é unha excepción, esta é unha realidade en toda Galicia. Este tipo de alugueiro situábase nos 300 euros de máximo ao mes, por debaixo do prezo de mercado que se sitúa actualmente nos 400.